na súa totalidade un encontro deste tipo, contamos con profesionais de recoñecido prestixio que abordarán, sen dúbida, con suficiente profundidade e amplitude as distintas temáticas que figuran no programa por todos conhecidos. En relación á estrutura do curso, as conferencias teñen unha duración media dunha hora e 30 minutos aproximadamente, nas que reservaremos un tempo ao final de cada unha para unha quenda de preguntas onde os asistentes poden participar aclarando as súas dúbidas ou formulando cuestións que permitirán afondar naqueles aspectos do seu particular interese. Dito isto, en nome do Instituto de Estudos Miñoranos e no meu propio, queremos agradecer unha vez máis á Universidade Internacional Menéndez Pelayo a celebración deste curso aquí, en Gondomar, unha vila situada no corazón do Val Miñoto, zona privilexiada xeográficamente, con monte, praias, cunha riqueza etnográfica, arqueolóxica, turística, preto dunha grande cidade, pero, en xeral, moi necesaria, moi necesitada deste tipo de eventos. Tamén o noso agradecemento a todas aquelas entidades colaboradoras como son a Deputación Provincial de Pontevedra, o Concello de Tomiño e o Concello de Gondomar, que ano tras ano contamos coa súa inestimable axuda. Por outra banda, queremos agradecer tamén este ano a colaboración da Organización Galega de Montes Veciñais en Mandomún e as diferentes mancomunidades e comunidades de montes, especialmente a Comunidade de Montes de Couso, que dun xeito totalmente desinteresado colabora con nós na celebración deste encontro. Por último, queremos dar as gracias aos poñentes e sobre todo a vos, os asistentes, que acudistes, eu diría, en masa, e deste xeito dadesnos ánimo e ilusión para organizar futuros eventos. E sen máis preámbulo, que doy a palabra a Carlos Meixome, director do Instituto de Estudos Miñoranos. Ben, boa tarde, gracias a todos e a todas por estar aquí. Non vou a reiterar as cousas que xa dixo Igor, porque a miña función aquí realmente é facer un pouco de introductor innecesario, seguramente, de Ofelia Rei Castelao. En todo caso, si me gustaría antes agradecer en nome do IENC a Menéndez Pelayo por terceiro ano, non consecutivo, pero por terceiro ano, confiase no Instituto de Estudos Miñonarios para organizar un curso de verán, ainda que sea un tanto serodio este verán, pero un curso de verán como realizamos os eventos sobre a posta en valor do patrimonio e posteriormente sobre este conflicto ou adecuación da sociedade galega entre un mundo rural e un mundo urbano, que foi o curso do ano pasado, e que en certa medida o deste ano intenta ser continuidade de. En todo caso, agradecerlle a Menéndez Pelayo e disculpar a ausencia do seu director, que hoxe non pudo achegarse hasta Gondomar. Benvidos todos a Gondomar. Vou entrar xa porque non quería que perdéramos moito tempo, e xa sabedes que estes cursos sempre se empezan retrasando e despois acaban como acaban, así que procuraremos manter o horario. Vou pasar xa a presentarvos a Ofelia Rei Castelao, que casi xa está afeita a este estrado, porque está pasando cada certo tempo por aquí, e agradecerlle moitísimo a súa colaboración e o feito de que sempre que a chamamos, solicitamos a súa colaboración desinteresadamente, préstase entusiásticamente a estar con nós, o cal é moi de agradecer nestes tempos que corren e nestas costumes que nos foron vindo impostos nos últimos anos. Ofelia Rei é catedrática de Historia Moderna na Facultade de Xeografía e Historia da Universidade de Santiago. O seu campo de estudo é fundamentalmente, lóxicamente, o período moderno. Eu creo que hai algunha obra que xa está consagrada, como é a Galicia clásica e barroca do ano 98, pero ademais, e por eso estivo en alguna ocasión entre nós, é unha estudosa da historia da muller,
estuvo aquí presentando a súa historia da muller, pero hoxe está tamén como autora dunha publicación do ano 95 que se titula Montes e Política Forestal en la Galicia do Antigo Régimen, e por iso a convidamos para que nos falase un pouquinho da evolución histórica, creo que é así o título, a posesión do monte ao longo da historia. Finalmente, únicamente decir que o Feira Castelao foi, entre outros reconhecimentos, creo que foi premio María Josefa Wallenberg no ano 2000. Xa na máis dixo o Feira. Gracias. Moitas gracias por a presentación. Como en outras ocasións que estuve aquí, estuve encantada de poder estar. A frecuencia debe ser sin dúbida a que apreciouse en alguna forma as miñas intervencións e canto máis me invitan, máis encantada estou de vir. Por tanto, agradecida son. Además, pareceme especialmente interesante que nos tempos que corran se sigue facendo este tipo de actividades porque, lamentablemente, moitas veces por cuestións de financiamento non se pode facer algo que considero que entra dentro da nosa obriga como profesores, como investigadores e, ao fin e ao cabo, como divulgadores do saber científico. Entón, moitísimas gracias por a presentación, por terme invitado e gracias aos asistentes. Ben, o tema que vou tratar, en efecto, estudiei-no xa fai bastante tempo e dunha forma, non digo que casual porque os temas nunca se estudian de forma casual en historia, senón que empecé como investigadora na historia rural e, por lo tanto, fixen historia rural de base comarcal polos anos 70, que era cando estaba de moda. Pero un dos feitos polos que avancei cara a un tema máis amplio e acabei publicando un libro sobre esta cuestión foi porque cando iba aos arquivos, e fundamentalmente no arquivo de Pontevedra, no histórico provincial, acordaban perfectamente de que estaban vindo cada pouco os veciños de San Xuxo de Sacos polo dichoso tema da devesa que tiñan nunha liorta, non me acordo se exactamente co cura ou con quen fora, non? E viñan a consultar documentación histórica. Por unha banda foi iso, por outra que acabei sendo chamada como testigo nun pleito por culpa dun monte. Entonces, aquilo sempre me preocupou porque, sin duda, era algo, un tema aberto, completamente aberto. E tan aberto é que, de cada vez que vamos a un arquivo cos alumnos, sempre se lles comenta por parte dos arquiveiros, fundamentalmente no arquivo do Reino de Galicia na Coruña, que un tipo de persona que está normalmente nos arquivos e que non son investigadores son veciños de aldeas ou parroquias que siguen tendo problemas cos montes, e que, por tanto, recurren á documentación histórica pensando que aí pode estar a solución. Entonces, como eu tiña as miñas dúdas de que a solución estuvera precisamente na historia, foi polo que no ano 94 publiquei este libro, que eu empezara a facer moitísimo antes, e escribira textos parciais, porque fora investigando pouco a pouco fundamentalmente a política forestal do Estado, que era o que máis me interesaba. Eu dedico ao período moderno, por tanto, digamos que Balboa, o profesor Balboa falará despois inmediatamente do período contemporáneo, eu vou a falar desde o século XVI ao XVIII, entrando no XIX parcialmente, e fundamentalmente do século XVIII, porque temos unha amplísima documentación. Hai a costume entre os investigadores de queixarnos de que, en determinados temas andamos escasos de documentación, entonces facemos hipótesis, pero non temos seguridade de poder probalas. No caso dos montes, o que nos sobra é documentación. Por que? Porque a monarquía, desde a época dos reis católicos, interesou a política forestal e a xestión do monte, non só aquí, senón, digamos que no conxunto da monarquía, porque hai leis que se van a aplicar logo a América, non se pode esquecer isto, e que, polo tanto, digamos que desde comezos do século XVI hasta o final do Antigo Régimen, o Estado estuvo sempre en riba da cuestión dos montes, sobre todo de aqueles que se consideraban baldíos comuns ou de propios. Por tanto, legislación hai moita, e moitísimos estudios que a levan interpretados desde fai moitísimo tempo por parte non solamente de historiadores, sino do ámbito digamos, do mundo forestal, porque unha das grandes obras feitas sobre este tema no conxunto español é a obra dun enxeñeiro forestal. Ben, eso por unha banda. E por outra banda, que os arquivos foron enchéndose ao longo da Edade Moderna de un sinfín de documentación que vou a explicar moi brevemente para que se vexe que nós temos moitísimo material para traballar. A fonte fundamental, por suposto, é o famosísimo catastro de la Ensenada en 1752-53, que ademais de facer o catastro íntegro
de toda a propiedade agraria da antigua Corona de Castela, na que Galicia estaba insertada, fixo un elenco sistemático, exhaustivo, de todos os tipos de montes, xa foran de mancomún, xa foran privados, de concellos, de xurisdicción, tanto lle tiña. Todo levantouse, digamos que de forma sistemática, tanto nas medidas como na superficie, incluso os perfis, e, en moitísimos casos, contouse árbol a árbol. O sea, que, por exemplo, o caso de Asturias, en donde o esforzo que se fixo significou ir facendo un reconto da población forestal, que é algo increíble e prácticamente único en toda Europa. A parte deste catastro de la Ensenada, que é unha fonte, digamos que accesible, aunque inmensa e custodiada nos arquivos xerais de Simancas ao Histórico Nacional e nos provinciais, por lo tanto, en parte, en Pontevedra, Coruña, Lugo e Ourense, temos a inmensa documentación dos montes que se conservan no Arquivo Xeral de Marina de Viso de Mar, que é provincia de Cidade Real. Por que? Bueno, porque a xestión do monte no que concerne a toda a periferia, pero non só a periferia, a partir de un determinado momento foi levada por Marina e especificamente pola xurisdicción de montes que correspondía ao Ministerio de Marina. Isto é unha novidade que impoñen os borbóns cando chega, imitando o modelo francés de xestión sobre todo do bosque, máis que do monte, pero as dúas cousas iban añadidas. Eses montes que quedaron a partir de un determinado momento baixo a xurisdicción do Ministerio de Marina, chamarse como se chamara naquele momento, sistemáticamente foi guardada no Arquivo de Marina. E, por tanto, temos as visitas ou inspeccións que se fixeron desde o século XVI hasta o século XIX. Unha parte desta documentación está hoxe custodiada nos arquivos das diputacións. Unha das máis afortunadas desde este punto de vista é a Diputación de Pontevedra, que ten dous fondos magníficos, un arquivo histórico propiamente dito da Diputación e outro no arquivo vivo da Diputación, que por algún accidente, que non sabemos moi ben por qué, queda aí unha parte importantísima da unha documentación que hoxe tiña que estar en Madrid, pero non está, afortunadamente. Iso permítenos traballar con ele. Ademais de isto, que é unha documentación sistemática que nós podemos contabilizar, é dicir, que podemos contabilizar superficies, cultivos arbóreos ou non, dedicacións, se había dedicación agrícola, gandeira, forestal, etc. Todo, absolutamente todo. Ademais disto, temos moitísima outra documentación nas escrituras notariais. E por qué? Porque, evidentemente, testamentos das familias, inventarios das casas, compravendas, milleiros e milleiros e milleiros de escrituras que fan referencia ás superficies de monte, foran forestal ou non, e tuveran a dedicación que tuveran, porque formaban parte da herdanza, porque se compraban ou vendían, ou porque se inventariaban en un momento dado. Por lo tanto, escrituras notariais contadas a milleiros desde finales da Edade Media hasta a Edade Moderna. E ainda máis, o fondo fundamental, e que a min foi o que máis me preocupou no seu momento, a inmensa conflictividade que xerou o monte durante toda a Idade Moderna, xerou a súa vez milleiros e milleiros de pleitos, a grande parte deles perdidos, todos aqueles que se viron en primeira instancia nos tribunais dos señores. Pero non se perderon, ou non se perdeu en gran parte, todo o que era segunda instancia, por tanto, todas as apelacións que hoxe en día están custodiadas no Arquivo da Audiencia de Galicia, que é o Arquivo do Reino de Galicia na Coruña. Milleiros, é a sección máis grande das seccións modernas do Arquivo do Reino de Galicia. Milleiros de pleitos, a cifra agora non me acordo, pero logo veremos algunhas tábuas que nos deixan ver claramente que esta conflictividade de montes, de como se en colectivos en xeral, é o conxunto maior de conflictos que atendeu nunca a Audiencia de Galicia. E a Audiencia de Galicia, como creo que xa dixen aquí unha vez, era o tribunal real con maior actividade de toda a península, porque, tiramos non, os galegos eran os máis liantes. Desde o punto de vista da litixiosidade, éramos especialmente litigantes desde sempre e por calquer cousa. Dito isto, o título da miña intervención a mí personalmente asusta, a posesión do monte ao longo da historia. A mí unha das cousas que, como decía antes, máis me preocupaba cando plantexei este tema é que non estou moi de acordo en que hai que ir a buscar precedentes históricos en todo o que está pasando con respecto aos montes e a súa clasificación. E agora vou explicar, porque se entenderá moi fácilmente. As tipificacións que vemos cada día na prensa, os montes de Ciño, os montes de Mancomún, montes desto, montes... Esas tipificacións
son unha construcción artificial que é producto de dous sectores académicos diferentes. Por unha banda, o sector do dereito e, de outra banda, os historiadores. E no século XIX, se lle ocorreu montar un galimatías monumental, os montes, que é o que heredamos hoxe. En a Edade Moderna este galimatías non existe. Non é que fora simple, que é moi complicado. É complicadísimo todo o que se refire á propiedade e á posesión, pero digamos que as reglas do xogo estaban bastante claras. E desartellanse todas esas reglas do xogo coa desamortización, por unha banda, e por outra banda, coa nova legislación de montes que se fai no século XIX. E coa intervención tanto dos estudiosos do dereito como os estudiosos da historia en querer ver precedentes en donde probablemente non nos houbera, non? Sobre todo en vísperas da codificación do século XIX, empezaron a buscarse especificidades, cada zona unha especificidade, que realmente non existió. O que existían eran usos e costumes máis ou menos adaptados, que non tiñan legalidade ninguna, pero funcionaban. Entón, cando se contrastaban coa lei? Cando había un pleito. E entón, que era o que se aplicaba? A lei xeral. Isto, así dito, é unha simplificación, porque agora vamos a ver que eu estou facendo unha percepción totalmente general e agora vamos a descender ás cuestións verdadeiramente problemáticas. Pero, sintetizando, os xuristas crearon unha serie de tipoloxías de montes no século XIX que buscadas no século XVIII, 50 anos, 60 anos atrás, de que o antigo réxime caíra, resulta moi complicado e que eu considero que hai unha confusión bastante notable entre o uso que se lle daba ao monte e a propiedade e o uso fruto do monte desde o punto de vista puramente, digamos que, teórico. Abel Guillén, desde o punto de vista da xeografía, foi autor no seu momento dunha das tesis mellores que se teñen feito sobre Galicia. El sintetizou este problema que eu estou aquí tratando de explicar a partir fundamentalmente das fontes que os historiadores coñecemos, o catastro e a ensenada, e utilizou tamén os textos dos xuristas do século XIX. El deixou-nos feito un marco xeral que é sumamente útil para que logo os historiadores da época moderna poñamos os nosos fragmentos de Galicia. Porque Galicia era tan variada que todo o que se dice con carácter xeral logo na práctica ten moi pouca validez, porque somos, de pequenos que somos, 25.000 km², un territorio sumamente diferenciado. A aportación dos historiadores modernistas, empezando por Bejarto Saavedra, pero tamén todos os outros que contribuíron a este tema, menciono a Bejarto Saavedra porque foi o que máis se dedicou a esta cuestión, revelaron que, a parte do plano xenérico que daba Abel Guillén, nos podíamos aportar todas esas diferenciacións e Bejarto señalaba, igual que a min, que unha cousa era a tipoloxía teórica dos montes, quen era propietario ou non, e outra cousa completamente diferente era o uso, e o uso acababa provocando diferencias no sistema de usufructo. Logo explicarei isto. Ben, esta cuestión, por lo tanto, digamos que nos anos 70, nos anos 80, nos anos 90 do século XX, foi unha cuestión acuciante. E por iso, tanto os historiadores, Balboa, o Rico Boquete e tantísimos outros, metémonos neste tema en un momento en donde a reorganización territorial, o inicio dos incendios forestais no verán, e outra serie de componentes, ao final da antiga concentración parcelaria, e outra serie de componentes que nos invitou a estudiar ese tema nun determinado momento. Pero para nada é un tema novo. No século XVIII, a cuestión dos montes galegos foi abordada non solamente desde Galicia, sino tamén desde Madrid. O goberno de Madrid non é que estuvera especialmente preocupado polas características específicas dos montes galegos, sino que será do norte. Digamos que Castela era relativamente fácil de explicar, o País Vasco, Cantabria, Asturias e Galicia moi difíciles de explicar. E se quería facer unha lei xeral e global que modernizara as leis que existían, había que tratar de entender aquilo e procurar simplificar. Por lo tanto, hai unha literatura do século XVIII moi preocupada nesta cuestión que deixou, eu creo que, bastantes equívocos postos sobre a mesa e aportou, francamente, poucas cousas totalmente positivas. Entre outros, porque os que escribían eran dos grupos privilexiados. Entón, todos, a perspectiva que tiñan era precisamente a perspectiva daqueles que tiñan moito que perder se había un cambio, e ao mellor non tiñan nada que ganar.
E, en cambio, a voz do común, eso non aparece prácticamente por ninguna parte. Entonces, o que se pudera escribir por parte dos ilustrados sobre este tema, hai que considerarlo como a voz cualificada nun grupo moi específico. E o resto non tiña modo nin forma de facer escoitar a súa voz. Por lo tanto, esta maioría é silenciosa que aparece na documentación que habitualmente estuda. Por outra banda, todo o mundo atendeu a cuestión dos montes de tipo colectivo, como se neste país non houbera monte de tipo privado. Eu veño dunha zona onde todo o monte estaba partido no século XVIII. Entón, cando na miña parroquia falan de comunal, non hai máis comunal que o campo de fútbol, estrictamente. Eso, o cementerio e o campo da festa. E o resto, nada, nada. Porque está todo partido, non sabemos desde cando. Pero, probablemente, desde o século XVII, e agora diré por que no XVII. Todo va da olla. O sea, no medio de Galicia non temos espacios de tipo colectivo. Está dividido. O cual non quita que normalmente non hai bancos, non hai sedes, e que se facían moitas cousas en común, pero cada un sabía de quen era cada cacho. O monte de tipo particular é como se non existira, e entón nunca se preocupou ninguén prácticamente de estudiar. Resulta que o monte de tipo particular, na Idade Moderna, sobre todo, foi sometido prácticamente ás mismas agresións e aos mesmos usos e a todo o bo e o mal que o monte de carácter colectivo. O que pasa é que os defensores eran xente privada, pequenos campesinos que tiñan medio ferrado un cuartillo o que fora, pero que era deles, non? Entonces, digamos que hai dúas cuestións que a mí me preocupan ou que me preocuparon no seu momento, e me interesaron moitísimo, que, por unha banda, se as tipoloxías teóricas dos montes eran, na realidade, existentes na Idade Moderna, por outra banda, por que ninguén atendeu o monte de tipo privado como se o colectivo fora o único importante. Ben, o colectivo ten un atractivo extraordinario, naturalmente, porque moitas das prácticas non estrictamente enfiadas co monte, que son de carácter colectivo, enlazámolas, non sabemos moi ben por que, con este tipo de espacios que era de uso común. Entonces, ao lado do interés histórico hai un interés antropolóxico, digamos, non? En cambio, no monte de tipo privado, digamos que o monte de tipo privado non ten máis, non ten ese atractivo que ten o outro, non? Mais cousas. O imperio da lei. Isto quería deixarlo moi claro, non? Empezouse a legislar sobre os montes moi cedo. Naturalmente, a monarquía non sempre ten o mismo poder, de forma que a legislación, a forza de que tanto se reitera, mal asunto. É dicir, cando unha lei se repite constantemente porque non se está cumplindo. Pero, por outra banda, a monarquía non sempre tuvo o mismo poder nin a capacidade de impoñer un determinado modelo de actuación. Pero o que está moi claro no noso caso, na corona de Castela, da que dependía Galicia, é que hai un interés xa a fin da Edade Media, e sobre todo a comezos da Edade Moderna, por regularizar, normalizar e facer unha explotación racional do monte. Este último de racional, temos que ter en conta de aquí ao final do que eu falo, porque isto de unha cousa si é racional ou non é racional é algo bastante discutible, depende de para qué. O caso é que a corona, fundamentalmente desde a etapa dos reis católicos, inspira unha serie de normas que teñen como obxectivo común fundamental, ao longo de toda esta legislación que vemos aquí, o conservacionismo. É dicir, son leis fundamentalmente conservacionistas e, a máis deso, expansionistas. O que temos o que conservar, pero ademais, a parte forestal, temos o que aumentar. E iso é o principio común de todas estas leis. Iso quere decir que cando se legisla é porque o legislado, por lo tanto a xente, non cumplía isto, de non hai un espírito nin conservacionista, nin expansionista do bosque na xente, sino que isto procede do poder. E o poder faino con un objetivo moi claro, que é a construcción naval e a maquinaria de guerra. Por lo tanto, digamos que todo en donde facía falta madeira, que era para todo o que se refería á defensa e todo o que se refería ao tráfico transatlántico, e, por lo tanto, digamos que o descubrimento de América é unha das cousas que máis vai impulsar a necesidade de madeira. E, por tanto, é cando a corona se empeza a preocupar. En un determinado momento, hai un cambio radical na historia que obliga a recolocar as cousas e reconducilo todo. E de que área se preocupa fundamentalmente os reis católicos? Preocuparse fundamentalmente do norte, porque de forma natural saben que é onde hai
a maior posibilidade de obter madeira, e digo posibilidade porque a realidade forestal era outra cousa, non? A idea dunha Galicia chea de árbores non ten encaixe ningún, porque non hai nada que nos permita pensar que así fora, senón que había áreas moi concretas en donde así había unha masa forestal de certa relevancia, pero a prova de que a masa forestal galega era moi débil era que nunca puido ter unha industria naval importante e, polo tanto, a carreira de Indias, aos barcos que iban a América, fundamentalmente fixeronse con madeira básica. Por tanto, era no País Vasco en donde había desde sempre, por razóns de lógica pura, de que facía falta muitísima madeira para a construcción naval e que para a industria férrica, había unha contradicción viva no País Vasco, pero que era moi fructífera, que era a necesidade de ter moita madeira, bosques moi ben cuidados e ao mesmo tempo ser moi destructivos con eles, porque facía falta carbón constantemente para manter as ferrerías, non? As ferrerías eran moi destructivas. Ben, con Carlos V, Felipe II e despois no século XVIII, a legislación de montes é unha legislación sistemática que nunca se contradí, é dicir, que é acumulativa, vai millorando paulatinamente, e aí eu engado, desde este punto de vista, meto sempre as leis de caza, porque as leis de caza teñen moitísimo que ver coa xestión do mundo e sobre todo co uso, e en especial si pensamos que as leis están feitas para toda a Corona de Castela e que, por tanto, hai áreas que son de especial protección de caza, por exemplo, todos os cazadeiros reales, el Escorial, Río Frío, Aranjuez, el Pardo, que foron grandes áreas de caza da monarquía, que non era só para a monarquía, sino que despois era de uso como a caza, digamos que menor, de uso para a dieta campesina en áreas de suma pobreza. Por tanto, digamos que as leis de caza teñen moitísimo que ver co uso do monte e, por tanto, hai que metelas sempre no listado de leis que na Idade Moderna se elaboraron para custodiar, sobre todo, as masas arbóreas. Hai un baleiro cronolóxico moi notable, que é prácticamente todo o século XVII. Felipe III, Felipe IV, Carlos II teñan máis cousas que facer, pobres, que pensar nos montes, unha monarquía en decadencia, absolutamente agobiada desde o punto de vista económico e incapaz completamente de soster por si mesma unha máquina de guerra ou soster por si mesma a carreira de Indias e, por tanto, digamos que hai un baleiro que non é tan baleiro, que hai esa lei de 1650 que vai acompañada dunha instrucción técnica chamada Instrucción de Bustamante, que é un manual de cuidado dos árbores absolutamente fantástico, que era, logo, en teoría, de obrigado cumprimento cando se podaban os árboles ou cando se cuidaba o monte en toda a Corona de Castela. É dicir, que esa instrucción podémosla ver, por exemplo, citada nos pleitos aquí da provincia de Pontevedra ou ben nas visitas reais que se fixeron no século XVIII como unha referencia, porque en teoría, cando se cuidaba unha deresa real e en xeral todos os montes había que aplicar as instruccións que contiña este documento e que iban desde o mes en que había que podar a como había que podar, como había que facer despois coa rama, como había que facer cos plantóns, que a semente, etc. É un manual técnico de unha extraordinaria calidad. E o século XVIII está sistemáticamente segmentado de leis porque os Borbóns, cando chegaron con unha experiencia extraordinaria que era a experiencia da etapa de Luís XIV en Francia de reforestación de Francia. O problema de Francia para convertirse nunha potencia naval era a necesidade de madeira e, por tanto, baixo o ministro Colbert desenvolvese unha política forestal que logo foi modélica e aplicada prácticamente en toda Europa hasta hoxe. A parte da masa forestal actual francesa, en un país que foi deforestado sistemáticamente no século XVI e XVII, debese precisamente a esta política tardía de finales do XVII que logo se copia no caso dos Borbóns cando chegan a imponer o seu poder na monarquía hispánica. 1716 era unha lei un pouco cedo porque rematada prácticamente a Guerra de Sucesión esta lei non era máis que un desexo de poñer en marcha un novo sistema de xestión dos montes e hai que esperar uns cuantos anos, fundamentalmente as grandes ordenanzas de montes de 1748, as famosísimas ordenanzas de Marina, que se aplicaban, aunque di de Marina, aplican a todo tipo de montes, que son unha lei moi precisa en todos os seus puntos e
e que foi interpretada, ou moi mal interpretada, pola xente como unha intromisión intolerable na liberdade de xestión do monte. As leis posteriores, 1801, 1802, 3 e 4, son rectificacións da lei do 48. A lei do 48 tiña excesos, clarísimamente, pero sobre todo o que tuvo excesos foi a aplicación da lei. E a min, personalmente, a lei é unha lei que me gusta moito, unha lei moi conservacionista, pero comprendo que os usos que a xente lle daba ao monte, fundamentalmente a madeira, non encaixaban. Con esa lei víronse oprimidos por ese tipo de lei e a monarquía nesa etapa de crise de finales do 18 e principios do 19 rectifica e fai elimina algunhas cousas, modifica outras e cambia un pouco o sentido da gran lei de 1748. No medio hai algunha que afecta especificamente a Galicia, a 1726, que coincide coa creación do Departamento Marítimo de Ferrol, por tanto unha lei que está destinada ao fomento forestal para conseguir madeira para a construcción de barcos en ferro. Por tanto, é unha lei, digamos que, con un objetivo moi claro e unha lei que se cumpleu moi mal. Por tanto, hai que esperar as grandes ordenanzas para que se cumplira. Ben, para, digamos que descender a realidade e ver en donde se aplicaba esta lei, habría que añadir outra cosa que vou mencionar moi brevemente, aunque logo faré referencia a ela. Quen aplicaba a lei era, no caso de Galicia, a Audiencia de Galicia. A Real Audiencia de Galicia, creada por Reis Católicos en 1480, e desaparecida como tal en 1874, que, aunque polo seu título parecenos un tribunal, non era solamente un tribunal de xusticia, sino que era un órgano de goberno. Na Edade Moderna a diferencia entre xusticia e goberno non está nada clara, e a Audiencia de Galicia tiña as dúas funcións. E, digamos que a cabeza visible da audiencia na función de goberno era o gobernador capitán xeral de Galicia, que era a autoridade máxima, pero sempre apoiado nun órgano colexiado como era a Audiencia de Galicia, onde había un conxunto de xuíces que eran os que asesoraban ao gobernador capitán xeral, porque ele non tiña capacidades para xulgar, en cambio a audiencia sí. Por tanto, o cumprimento da lei a título xeral correspondía a audiencia, pero no caso dos montes boscosos, especificamente a xurisdicción de Marina dedicada a montes. Ben, decía antes que se este é un marco xeral hai que baixarse a pé de terra. E antes decía que, claro, falar dos montes en Galicia obliga necesariamente a ver cal é o marco agrario da Galicia da Edade Moderna. E o que convén suñar é que a etapa moderna é o período en donde Galicia mudou máis desde todos os puntos de vista no que o mundo rural se refire. E por unha cousa que sabemos todos, que é a entrada do millo. A entrada do millo casi me fai sonrir porque hai varias páxinas web de compañeros nosos de historia que chamanos de broma nosos comedores de millo, porque parece que non falamos máis que de millo. Pero é que Galicia non se entende sin o millo, e o millo ten un efecto directo sobre o monte porque fai desaparecer enormes zonas de montes comunales, como logo digo, non? Entonces, temos que pensar que hai unha Galicia do millo e hai unha Galicia onde non entra o millo. E esas dúas Galicias van a ter dous sistemas de montes completamente diferentes. Habrá puntos comuns, pero outros moi diferentes. Nesta tabla que temos aquí, non sei se se vedes no fondo, vou a sintetizar moi brevemente, porque tampouco hai que ir vendo dato por dato. A síntesis é máis ou menos a seguinte. As explotacións agrarias eran de unhas dimensións mínimas en toda a Galicia occidental, e isto non estou descubrindo nada, pero o que se refire a provincia de Santiago, Tui e parte da Coruña, topamos con unhas dimensións de hectáreas por explotación agraria moi pequenas. En torno a unha hectárea por 22 no caso de Santiago, menos de media hectárea en Tui a mediados do século XVIII. Esta pequenez das explotacións agrarias non se pode entender se ao lado non hai unha masa de monte, seña como seña, que sirve de apoio con determinadas funcións a estas explotacións agrarias, porque o que podían producir tiña un límite. Se nos vamos á Galicia interior, topamos explotacións que duplican en tamaño as da Galicia occidental, como é o caso de Lugo, con 31 hectáreas por explotación agraria e que, por tanto, levanos a un doble, incluso triple, que na Galicia occidental. Ben, ao lado desto, a Cabaña Gandeira,
Temos que ter en conta que Galicia era, a mediados do século XVIII, o territorio da monarquía hispánica con maior cabaña gandeira. O 31,2% do gando vacún estaba en Galicia en 1752, o 21% do porcino e aínda o 11% do bovino caprino, e digo aínda porque era, en Galicia normalmente non as relacionamos coas ovellas e as cabras, e foran moi importantes en épocas pretéritas, pero estaban en franca decadencia. Pero, ainda así, o 11%, tendo en conta que Galicia tiña o 5% do territorio, o 11% do bovino caprino non está mal. O 31% do gando vacuno. Por tanto, temos unha gandeiría moi importante, en parte, e sobre todo na zona de Lugo, moi dependente do monte comunal, do monte baixo, non? Por lo tanto, digamos que a distribución do gando a mediados do século XVIII en Galicia é unha distribución moi desigual. Na provincia de Lugo, que é a que ten máis terra, tamén a que ten máis gando, e sobre todo a que conserva maior cantidad de ovino caprino. E aí é onde hai máis rebaños, e aquí na zona occidental foran desaparecendo paulatinamente, por exemplo, na provincia de Tui, que na que estamos, pois 3,91 ovellas e cabras por explotación agraria e, pois, como 2 vacas ou así, que é o normal, non? Por tanto, digamos que esta tabla diferencia-nos clarísimamente áreas que se diferencian por moitísimas outras cousas, non? Esta Galicia occidental, densísimamente poblada, ten unha xestión do monte completamente diferente da Galicia oriental, en donde a presión demográfica é moitísimo máis baixa. É dicir, aquí somos moitísimos, moi apretados, e entón a presión sobre o territorio non ten nada que ver coa escasísima presión que hai nas áreas máis orientais de Lugo e de Ourense. É dicir, a hora de disfrutar, usar ou ter o monte non ten nada que ver o nivel de presión que en cada zona se ten dado. Tamén temos que ter en conta as características da familia e as características da herdanza. Esa zona que está en oscuro, que é a zona de familias amplas e con sistema de herdanza en donde se millora a un fillo de forma moi ampla sobre todos os outros, isto correspóndese con un tipo de xestión do común en donde fai falta moita man de obra para as rozas do monte, cousa que non hai nas outras áreas. É dicir, que temos que ter en conta que hai unha relación directa entre tamaño da familia, sistema de herdanza, tamaño das explotacións agrarias, disponibilidade de gando e cultivo do monte a través de rozas. Este é o mapa das rozas en Galicia. En 1752, para obter unha maior cantidade de cereal, xa fora centeo ou trigo, en algún caso millo, pero moi rara vez, temos unha área que se ve aquí, que abrangue fundamentalmente esta zona de Lugo, que acabamos de ver, o acabo de mencionar, que é a que ten máis terra por explotación, é a que ten máis gando, e a que ten un sistema de familia ampla, é a que se roza, en 1752. Quedan algunhas áreas aquí no norte da Coruña, porque, por moito que sea norte da Coruña, e que identifiquemos eso co mar e coa costa, temos que pensar que, pegado a Coruña por atrás, hai alta montaña, ou pola zona de San Andrés de Teixido e todo eso, que hai, hoxe en día, vacas de montes soltas, e, por tanto, hai zonas altas, moi altas, a beira, que ainda tiñan cultivo de roza no século XIX. O cultivo de roza, pois, non sabe que consiste, tratábase que o monte rozábase integramente, queimábase, ou que houbera toxo urzo ou árbores pequenas, coas cinzas sirven de abonado, sementase fundamentalmente centeo ou trigo, cereais de inverno, cultivase un ano, dá unha colleita maravillosa, no segundo ano un pouco peor, no terceiro xa máis baixiño, no cuarto xa non se cultiva. Deixas de descansar en zonas de Lugo, nas millores, sobre 20 anos, nas peores 30, 40 ou 50 anos. Entonces, isto é moi importante ter en conta, porque cando falamos dos montes de voces ou de varas, dos que vou a falar despois, que son unha complicación explicar, teñen moito que ver con este sistema de cultivo. En cambio, en toda a Galicia, onde non hai cultivo do monte, digamos que a xestión do monte é moitísimo máis relajada, moitísimo máis libre. Non hai ese imperativo de que cada X tempo hai que queimar o monte, rozalo, queimalo e cultivar. Por tanto, isto marca unha diferencia absolutamente trascendental. Por eso,
non é moi fácil de soster que houvese unha masa forestal en Lugo se a queimaban cada X tempo, non? E ademais era, digamos que, arboicida este tipo de crisis. Ben, en 1752, cando se fai o catastro da Ensenada, non solamente se recontou, como decía antes, o que cada explotación agraria tiña, é dicir, as dimensións da explotación, as súas características, sino que tamén se fixo unha pregunta específica no catastro da Ensenada sobre os árboles frutais. Isto convén subliñar, porque nós ahora o castaño, aquí na zona occidental, normalmente relacionamos co uso madeireiro. E, en cambio, hasta a entrada da pataca, a castaña é absolutamente fundamental para a Galicia interior. Para a Galicia occidental nunca o foi, pero para a Galicia oriental foi moi importante. De novo, temos unha diferencia extraordinaria entre a Galicia oriental e a Galicia occidental e norteña. A área de castaño volvemos a poñer en relación o que antes mencionaba. Temos que ter en conta que para a xestión do monte este feito de que haya sotos de castaños vai a ter implicacións moi notables. Subliño que están clasificados como árboles de fruta en 1752, e así están clasificados. Este mapa é dos que pertenece a Bergouillet, que exagera un pouco a realidade, porque a Bergouillet punteaba as porcentaxes fainas sobre municipios actuais. E, claro, eso tende a exagerar un pouquiño o mapa. Por exemplo, na Estrada. A Estrada é o ayuntamento con maior número de localidades de toda a Galicia. Basta que houbera un 5% de parroquias con castaños para que lo marcara en negro. Pero, claro, 5 parroquias en cerca de 60 non é nada. Entón, hai que pensar que hai algúns manchóns que son un erro estadístico, e a gran zona de castiñeiros sería por aquí. Ben, se temos en conta a aportación que daban as rozas en cereal e a aportación que daban os castaños, a provincia de Lugo era, na Edade Moderna, sobre todo a cara 1752, a que máis dependía do mundo. Entre o 35% e o 40% da produción agraria e agrícola-frutícola procedía directamente do mundo. É dicir, que a colleita que tiñan os agricultores da zona de Lugo procedía das rozas ou estivadas, non? É dicir, que é unha cantidad de cereal moi digna de ter en conta. No Occidente, para nada, porque non se cultiva. Na zona de Ourense, gran parte de Lugo, un 10% aproximadamente do que comía a xente, e en algunhas áreas chegaba ao 30%, era castaña, e iso procedía tamén de zona que hoxe nós temos clasificada como forestal. E todo eso non hai no resto de Galicia. Por lo tanto, temos dúas tipoloxías de utilización do monte, que logo, vamos a ver, se corresponden con dúas formas fundamentais, aunque hai máis, de posesión e uso. Ben, máis cousas que influyen na xestión do monte. O millo, antes decía, a entrada do millo supón tal modificación da paisaxe agraria galega que eu, insisto sempre, non recoñeceríamos a Galicia antes. Imposible. Porque non solamente que o millo se expandeu moi rapidamente desde a costa ao interior hasta onde biolóxicamente foi posible, e foi posible hasta 400-500 metros de altitude non máis alá, e, por lo tanto, a Lugo non vai entrar hasta moi tarde, cando, sobre todo, o millo híbrido do século XX, e, por lo tanto, esta área que biolóxicamente non é apropiada para o millo, non? Será o para a patata, pero non para o millo. O millo en que influye? Bueno, o millo, nas primeiras fases, non influye moito no monte, según se queira ver, pero en principio non afecta moito. Por qué? Porque o millo ocupou os espacios que antes ocupaba o millo miúdo. Por lo tanto, biolóxicamente, adecuase a un sistema onde había un cereal de primavera que era o millo miúdo, e o millo americano vai se implantar na mesma rotación agraria. Pero como o millo funcionaba tan ben, resulta que vai a sacarle todo o terreo ao trigo e ao centego, e entonces pasa a haber un cuasi monocultivo de millo. Isto que afecta ao monte? Bueno, pois é algo moi sinxeno. Cando había millo miúdo ou había trigo, inmediatamente que se segaba, entraban os rebaños de ovellas. E, por tanto, na Galicia occidental, os tamaños dos rebaños que calcularon José Manuel Pérez García ou Juan Aloy Galaver para o século XVI rebasan as 30-40 ovellas por explotación agraria. Cando no século XVIII acabamos de ver que aquí na zona de Tui hai 3 ou 4 ovellas por explotación agraria, o cual significaba que moitas explotacións non tiñan ovellas, non? Entón, unha vez que se expón millo,
individualización da terra. E, por tanto, hai un uso colectivo que se elimina, vale? Entón, moi ben, mandamos as ovellas á zona comunal, pero acabamos de decir que na zona occidental hai áreas enteiras en donde non teñen terreo, moito terreo de común. Por que? Porque é terra moi boa que se cultiva. Cando o millo sigue avanzando, comprobouse que podía rozarse terra, roturarse, perdón, e poñer máis millo, porque medraba a poboación, facía falta máis terreo, e o millo comeulle moitísimo espacio ao monte baixo. Moitísimo. Todo aquilo que se podía cultivar, cultivouse. Ata que se chega a un tope, a cara 1670, e se empeza a esgotarse, a partir de 1630 xa non hai onde poñer máis millo, acabouse, non? É un modelo esgotado a si mesmo, non? O outro cultivo que falla a competencia ao monte é o viñedo. As áreas son completamente diferentes. O viñedo, agora temos unha ubicación do viñedo un pouco diferente do que era antes. Antes, o que se daba sempre prioridade ao cereal, e xa que foran zonas moi ricas de monocultivo vitícola, como algunhas do Ribeiro, no resto tratábase de compatibilizar cereal con viñedo. Por lo tanto, digamos, se necesitamos moita zona para cereal, para que a xente coma, o viñedo vamos a poñer nas zonas de pendente que están nas beiras dos montes. Entón, paulatinamente, vaise formando viñedos en zonas medio baixas que hasta facía pouco estaban con monte baixo ou con árboles, non? Pero o viñedo, a máis, ten outra limitación. É absolutamente imprescindible que no viñedo non entren as reses, por tanto, que non entren as vacas, que non entren as cabras, que non entren aquilo que poda agredir as viñas. Por tanto, iso vai a implicar poñer sedes, poñer muros, para impedir que aquilo que era colectivo traspasase determinadas fronteiras, non? Ben, vamos a seguir complicando a cousa. No monte era onde prácticamente se facían todas as actividades industriais, entre comiñas, ou a industria necesitaba as zonas de monte. Actividades, bueno, podríamos enumerarlas, aquí este mapa se ve moi mal, está claro, aquí este mapa é de Xan Darmona Badía, somente suliñou aquelas zonas en donde, como mínimo, un 15% dos vecinos en 1752 tiñan unha actividade de tipo industrial que, digamos que se facía in situ. Porque hai unha actividade, por exemplo, a dos canteiros, que tamén está aquí marcada, que se desenvolve no monte, porque é onde normalmente están as canteiras, que hai que acordarse que no monte non solamente hai terra e águas, que hai máis cousas, hai canteiras e hai auga, é algo moi importante. Este efeito que el marca desta distribución, por exemplo, das ferreirías, de unha serie de industrias que eran moi agresivas, que necesitaban moita madeira, van a influir moitísimo na xestión e, sobre todo, na conflictividade relacionada con o monte. Porque, claro, cando unha ferrería necesitaba madeira, cando necesitaban outras actividades que aquí non están reflectidas, pero que eran moi numerosas, os carpinteiros de Ribeira, e un montón de, por exemplo, os teceláns necesitaban madeira para facer os teares ou para facer fusos, e unha serie de mini-industrias, os alfareiros, etc., que son moi agresivos. Por lo tanto, digamos que na xestión hai que ter en conta este mapa da distribución das industrias, sobre todo aquelas industrias que eran máis agresivas. Hai unas menos, pero hai que terlas moi en conta porque eran moi conflictivas. Por exemplo, os curtidores e a necesidade constante de tanino que se obtiña das cortezas dos carballos, e, por tanto, que son os curtidores eran fundamentalmente destructores das árboles, porque ao retirar a corteza os árboles sufrían sempre, non? Por tanto, o monte era un espacio vivo en donde se facían un sinfín de actividades que, se nos poñemos a enumerar, non remataríamos nunca, que estaban moi zonalizadas, non? Por exemplo, en toda a área occidental, os fornos de tella, os fornos de cal, o sea, unha serie de cousas relacionadas coa construcción que eran fundamentalmente consumidoras de energía. Na área de Lugo, de Ourense, os fornos comunais, fornos de pan para o suministro, por exemplo, de Ourense. Non hai na área occidental, na Galicia occidental non temos estes fornos colectivos que na zona de Ourense conservase hasta hoxe en día, non? E que eran actividades que se facían, evidentemente, en espacios de monte que eran un pouco de todos, ou de ninguén, como logo vamos a ver. Por tanto, digamos que aquí o que temos é bueno, por suposto, que estaban os millos, as ferreirías, etc., temos
unha trama complicadísima de intereses que, por pura intuición, nós pensamos que había unha lógica, ou hai unha lógica que os preside. E aquí é o que onde podemos empezar a discutir. É dicir, a monarquía, a partir de 1496, como decíamos antes, trata de racionalizar, porque todas estas actividades que eu acabo de mencionar, e moitísimas outras que podríamos seguir falando delas, e xa non digamos cando empeza un pouco esta industria moi consumidora, que é a industria naval de Ferrol, o que fan é plantexar unha dicotomía cada vez máis grave nun espacio que non medra, mentres que a poboación medra. E de outro modo. En Galicia ten en 1591 635.000 habitantes. En 1787 ten 1.343.000 habitantes. Por lo tanto, a población de Galicia duplícase, pero o territorio non se modificou. E, por lo tanto, digamos que a presión vai a facer que haya un uso cada vez máis agresivo do medio. E, por lo tanto, digamos que é un espacio conflictivo en donde si o Estado non chega a intervir a través das leis e do cumprimento das leis, hoxe teníamos unha paisaxe completamente diferente probablemente, non? Ben, antes de decir, quedanos un punto por mencionar, a propiedade de quen era o mundo. Bueno, eu teño unha idea moi clara para a Edade Moderna, como está Balboa aquí. Xa digo que da idade moderna e na idade contemporánea eu non me atrevo a decir nada, non? Na idade moderna reconhecemos en Galicia dous tipos fundamentais de posesión do monte, que por unha banda son os montes de Voces ou de Varas, que se chamaban igual, e por outra banda os chamados montes en mao común, se aseñan de parroquias, xurisdiccións, concellos. Digamos que son dúas formas de xestión do monte radicalmente diferentes. Pero, por iso, no fondo, era a mesma cuestión. E agora vou explicar. Ben, que son os montes de Voces ou de Varas? É un modelo predominante en Lugo, pero hai tamén en outras áreas. Trátase de que o monte ten dono. É dicir, o que hoxe en día parece moi colectivo, no fondo é totalmente privado. O dono é unha voz, é dicir, unha casa, unha familia. E todos os componentes desa familia teñen dereito ao uso dunha fracción do monte. E a fracción do monte non ven dada porque ti señas máis rico ou máis pobre, sino porque eres de ali e porque en algún momento da historia, finales da Idade Media seguramente, a túa casa, a través dun contrato foral ou do que fora, tócalle un territorio X do monte. Esa fracción é para esa voz permanentemente, ata hoxe. E os seus componentes da casa ou da familia sempre serán donos dese fragmento anque se marche. O sea, marchan dali e siguen sendo donos desa voz. E se retornan, teñen dereito a poñer en funcionamento en calquer momento ese dereito que teñen sobre a voz, sobre a fracción da voz. En cambio, unha persona que ven de fora xa pode estar ali toda a vida que non é dono de ninguna fracción. Sería, por exemplo, se se casa unha muller desa casa, entonces a fracción que lle toca a súa muller, pero non a ela. Este modelo, aunque parece moi galego, é o mismo que hai en León e que en estes momentos está en un momento de conflicto terrible entre o goberno de Valladolid e os leoneses, porque eles consideran que a súa especificidade lles trae moitos beneficios. En efecto, trae moitos beneficios. O controlar as casas, a xestión do monte, poñéndose de acordo entre todos eles, lograban, por exemplo, facer o que decíamos antes. Cando hai que rozar o monte para logo cultivarlo, decir, as estivadas, póñese todos de acordo e agora rozase isto, sementase desto, os 20 anos toca esta zona e entonces racionalízase ese espacio. O pastoreo tamén se organiza desta forma e, por suposto, todos os outros usos do monte. Porque é un monte, digamos, que aunque parece que non ten propietario, sí que o ten. Ben, agora vamos ás outras zonas. Nas outras zonas, un ten dereito ao monte desde o punto e hora en que vive nunha parroquia. Sin máis. Agora ben, que xestiona iso? Pois nos casos é unha parroquia, en outros casos é un concello, en outros casos é unha xurisdicción, en outros casos é unha aldea, depende. Por tanto, a única norma común é que ti vives aí, tes dereito a utilizar eso que está aí. Si que hai, que antes como decían, hai zonas en onde se parten todo e non hai nada que disfrutar de forma conxunta. Vale. Entonces,
A diferencia está, bueno, teño dereito a disfrutar, pero disfruto de que? Pois realmente, como o monte non se cultiva e non hai gandeiría extensiva, sino que está toda estabulada, pois a ramaxe, por exemplo, para combustible, o toxo para a cama do gando. Por tanto, os usos que no Occidente se dan ao monte son menos rendibles en términos económicos, 5-10% do total da producción agraria podríamos relacionarla con monte, mentres que no interior acabamos de decir que o 30-35%, que é moitísimo. Por tanto, digamos que hai unha relación directa entre o uso e a propiedade. Por eso eu penso que pudo haber outros sistemas na Galicia Occidental, cando na Galicia Occidental había rozas, que seguramente que as houbo nas terras malas, pero unha terra tan boa era bastante pouco que houbera sistema de rozas xeneralizado. Seguramente nas terras peores do interior da provincia da Coruña ou da provincia de Pontevedra houbera en algún momento, pero foron desaparecendo. Cando hai estivada, sí que é absolutamente preciso que hai un sistema de control, e ese sistema de control solamente o garantizaba o monte de Voces ou de Varas. En cambio, este outro, moitísimo máis libre, de Ourense, gran parte de Pontevedra, gran parte da actual Coruña, era sumamente conflictivo, porque digamos que ninguén ponía límites. E isto digo así, e ao mesmo tempo digo, ninguén ponía límites, pois en algúns sitios sí que hai límites. Aquí en esta zona, por exemplo, hai zonas específicas que teñen un comportamento moi especial, en donde hai ordenanzas escritas, pero son casos moi contados. Por máis que buscamos nos arquivos de xeral de Simancas, nos provinciais, municipais e tal, ordenanzas escritas dos montes en Galicia aparecen moi pouquiños na Idade Moderna. Por tanto, hai zonas concretas en donde teñen un comportamento moi concreto que está organizado en unhas ordenanzas. En ese caso, moi ben, xa sabemos quen organiza o monte. Nos outros casos, o referente é a lei do Estado. E por qué? Bueno, porque os montes de concellos, parroquias e aldeas, precisamente porque ninguén, nada é de ninguén, son os máis conflictivos. En Lugo non é que non foran conflictivos, pero a conflictividade é completamente diferente. É fundamentalmente unha conflictividade por herdanza. É dicir, quen reparte que e por qué. A mí me toca isto e a ti te toca isto outro, e aquí o monte na zona occidental, salvo que fora privado, non se podía dividir. Pero tampouco había moito que dividir. Se había que dividir o dereito a coller rama para facer combustible, ou cortar unha árbore para facer unha viga, ou ben ir a buscar toxo, urces ou o que fora para as camas do gando. Por tanto, digamos que os intereses eran moitos. Ben, a lei do Estado. E a partir, como hacíamos antes, do século XVI, o Estado directamente. No século XVI e no século XVII non existe algo que se crea no século XVIII, que son as provincias marítimas. Desde o momento en que se crearon as provincias marítimas, e que en teoría afectan solo a zona de costa, a todo o que se refire a montes pasa a estar controlado polo Estado coa finalidade de que a madeira que se pensaba obter dos montes de Galicia tuvera como objetivo a construcción naval e maquinaria de guerra. Ben, temos, por tanto, que a partir de un determinado momento o Estado vai a vixiar os montes galegos e non galegos, que estamos falando de Galicia, non só desde a Audiencia de Galicia, senón tamén desde unha institución nova, que son as provincias marítimas, que dependían directamente do Departamento Marítimo de Ferrol e, por tanto, directamente de Madrid. A política forestal do Estado modifica radicalmente todo o que se refire ao monte na Galicia Occidental, porque, por primeira vez na historia, vai a practicarse, desde fins do século XVI ata o século XIX, unha reforestación sistemática. A última vez que estuve aquí falando de ordenación territorial, mencionei que había algo que se lle escapaba a moita xente, e era que na Organización Territorial de Galicia houbera na Idade Moderna unha transformación silenciosa que prácticamente ninguén se vera con cadena, e era que o Estado se fora facendo coas áreas de colectivo a través da masa forestal, porque non expropiaba o chan, pero quedábase o bo, por tanto, coa altura, e, por tanto, a sombra dun árbol automáticamente pasaba a ser de xurisdicción do Estado, non? Porque se o árbol era un ben para o Estado, o que estaba debaixo non se podía utilizar salvo permiso do Estado. Ben,
Isto que non hai por que volver sobre ele porque sería moi complicado, tradúxose na práctica na instauración das devesas reais. As devesas reais empezaron a poñerse en Galicia a principios do século XVI. Na primeira lei de Carlos V empezaron a instaurar as primeiras, a meirande parte delas, as que se conservan hoxe en día, son do século XVIII ou nas áreas máis perto da costa, ou ben na raza de Ribadeo, Viveiro, Foz, todo por aí, e en esta área de por aquí, unha das máis conflictivas foi Oia, precisamente, xa no século XVI se implantaron devesas do rei. Que é unha devesa do rei? Pois é unha acotación de terreo dentro do comunal para plantar árbores que teñeran como finalidade os intereses que o rei dixera. Os intereses que o rei dixera podía ser, bueno, pues, dar un permiso a un veciño que cortara un árbore e facer unha viga, e que non hai que identificarlos única e exclusivamente cun objetivo final da construcción naval, pero en principio era o Estado o que tiña a prioridade total sobre a masa forestal. Estas devesas foron moi mal vistas desde o principio, porque evidentemente supoñían unha limitación na capacidade dos colectivos de utilizar o territorio, pero por outro lado obligaban a plantar sistemáticamente árboles. Na primeira lei de 1516 de Carlos V decía que cada persona que cortara un árbol polo pé tiña que poñer 3, e a partir de 1563 unha lei de Felipe V obligaba a poñer 5 de cada vez que se cortaba uno. Por tanto, en teoría, a masa forestal tiña que multiplicarse a infinito, non se multiplicaba porque a natureza non deixaba que as árbores novas se expandiran. Pero ademais disso, o problema que se plantexou en Galicia xa no século XVI, e tamén non mencionaba aquí aquel día, era de onde sacaban os árbores. Porque para poñer árbores novos tiña que haber viveiros, e para haber viveiros tiña que haber semente, e en Galicia non había carballo adecuado que dera semente para sementar. Entón, desde o século XVI traese semente do País Vasco, e é máis, cando chega aquí a semente e as autoridades viron que os galegos non sabían facer viveiros, trouxose tamén personal do País Vasco para facer os viveiros e facer as primeiras plantacións. As protestas foron inmediatas, sistemáticas, e protestou todo o mundo. Unha das protestas máis duras foi a do Mosteiro de Oia en 1611, que automáticamente fai ver ao Estado que aquilo que se estaba plantando eliminaba os dereitos que tiña o Mosteiro de Oia sobre o seu propio monte comunal. A isto salieron os veciños dicindo, como que? Monte de que? Como que do mosteiro? O mosteiro ten o señorío sobre o monte, pero non é propietario do monte, non confundamos unha cousa con outra. E a corona, en efecto, o Mosteiro de Oia, que ustedes son señores, teñen a xurisdición, pero non teñen a propiedade, teñen a razón os veciños, e os veciños en este momento estuveron de acordo ca corona, aunque só fora por opoñerse ao Mosteiro de Oia, non? Situacións como estas, veremos dentro un momento, que foron así, o sea, millóns, non? Intereses que se cruzan, ou que cadran entre sí, e que non é fácil de explicar por que en un determinado momento. As devesas, claro, como eran naturais, en certo modo, foron melando, e, por tanto, digamos que as devesas, que no século XVII xa vimos que non houve prácticamente legislación ao respecto, hai esa lei de 1650, e coa lei de 1650 fixouse a inspección en Galicia. E resulta que as devesas do XVI, por moito que a xente protestara, foran medrando, e ocuparan xa un espacio do monte, xa fora veciñal, daba igual, tiña que haber unha devesa sí ou sí, e a corona non preguntaba de quen era o territorio, non? E que se foran desenvolvendo, e cando chegaron os borbóns, topáronse que en Galicia, e tamén en Asturias, pero fundamentalmente en Galicia, se había unha pequena rede de devesas do rei, que eran realmente as únicas masas forestales interesantes que había en Galicia. Interesantes, e a altura de 1652 a masa forestal galega era 2,3% do territorio, o sea, moi escasa. E a inmensa maior parte dese porcentaxe estaban nas devesas reais. En as devesas reais van a ter o seu gran momento coa ordenanza de 1748, que aí xa non deixan espacio á dúbida. Todas as parroquias tiñan que montar unha devesa real, ao lado da devesa un viveiro, e poñer carballo alóctono, porque veu todo do País Vasco fundamentalmente, para ter unha masa forestal asegurada. Para poder utilizar esa masa forestal, había que perder unha licencia, e a licencia daban as provincias de Marín. Por lo tanto, se necesitaba unha madeira para unha casa, para facer un barco, para facer unha lancha, para facer o que fora, había que pedir unha licencia, e vendo como estaba a devesa, a licencia concederíase ou non se concedía, e tamén podía ser que non se concedera si que había urxencia en Ferrol
de madeira para os barcos, cousa que case nunca se produxe porque a madeira galega ao final non sirveu e houve que traela casi toda de Cuba ou ben de Noruega, non? Ben, a mediados do século XVIII había devesas reais no 80% da provincia de Tui, é dicir, exactamente onde está. No 65% da de Coruña, 58% de Betanzos, Santiago 52%, e conforme vamos cara ao interior, topámonos con que apenas hai. Lugo. En Lugo, biolóxicamente, non era viable a masa forestal baseada no roco, no carballo, sobre todo no carballo en particular en albar, o albar, o negrado que hai aquí. No conxunto de Galicia, 31,9%. Isto significa que a mediados do século XVIII o monte da Galicia Occidental tiña recibido unha modificación fundamental que era a acotación dun espacio específico para a devesa real e que, por tanto, todos os usos e costumes que estaban en vigor desde tempo inmemorial estaban quebrados polo dereito prioritario do Estado sobre estas masas. Pero además hai que ter en conta que o dereito prioritario do Estado imponíase sobre todo tipo de masa forestal, fora particular ou fora colectivo. Logo vamos a mencionar uns cuantos casos de conflictos moi grandes motivados por isto. Bueno, esperamos unha sinal dunha devesa real. Isto é unha devesa, digamos que unha devesa era un espacio que ao lado tiña o viveiro, no viveiro era onde estaban os plantóns, que logo se poñían na devesa para replantar. E o dereito do Estado, como decíamos antes, onde había un árbore, o dereito do Estado era utilizar o árbore, poder cortalo polo pé para construcción naval, ou ben ceder ya a veciños particulares ou colectivos que estuveran necesitados de esto. Ben, mencionei sistemáticamente o carballo. Replantouse todo con carballo. Pero fai a súa entrada fulgurante o pino a partir de 1680, procedente de Portugal, empeza a sementarse e na zona onde estamos, na provincia de Tui, é a máis afectada polo pino antes de 1752. En 1785, por exemplo, nos montes comuns hai un 31%, nas devesas reais, evidentemente, hai pinos, pero, claro, o pino, ao non haber que sementalo porque se expande a espora de forma autóctona, a expansión foi moi rápida por toda esta provincia. No norte de Galicia, o río Ulla de límite, 1752, cara arriba non había pinos ningunos, eran árbores de xardíns e a partir de finales do 18, sobre todo no século XIX, cando se expande o pino, pero sobre todo no século XX. O orixe da expansión do pino, a fundamental orixe da expansión do pino, será a través das devesas reais da zona sudoccidental de Galicia, porque na zona da Guarda e por aí que climáticamente non soportaban o carballo e por máis que se poñían carballos, os carballos morrían, o que se fixo foi traer pino de Portugal, as devesas non eran de carballo, que eran de pino, e a partir de aí o pino vai expandirse de forma fulgurante á coche. Ben, música de chegamos ao capítulo máis o que a mí máis me gusta e en donde todas estas cuestións que acabamos de mencionar vanse, digamos que, mesturar como se fora nunha cuestión. A cuestión da conflictividade. Ben, a conflictividade montes, como decía ao principio, por moita lei que houbera e moita vixiancia que houbera, foi a conflictividade máis grave que atendeu a Real Audiencia de Galicia e todos os tribunales galegos durante toda a Idade Moderna. A cronoloxía dos pleitos é unha cronoloxía que non é nada doado de explicar, porque, non sei se se ve ben, o gran período de conflictividade dos montes en Galicia é o último tramo do século XVI e o primeiro tramo do século XVII. E logo hai un repunte pequenín, aquí que ten unha explicación moi concreta e que non me vou meter, hai outro repunte ao finales do século XVIII, principios do XIX. Por tanto, o máis interesante é este enorme conflictos que se concentran no último tramo do século XVI e principios do século XVI. Por decía antes, é moi difícil de explicar. Por qué? Porque Galicia nese momento está moi pouco poboada no seu conxunto. 635.000 habitantes en 25.000 km cuadrados danos unha, parece que sobre 20, 21 habitantes por kilómetro cuadrado. Por tanto, non hai unha presión importante sobre a terra, non? Entonces, sabemos ademais que é un momento de crisis demográfica.
a peste de 1598, que ten consecuencias que máis ou menos 1607, porque hai secuelas da peste, arrasa unha cantidade notable de poboación, en algunhas áreas galegas chegou ao 25% total da poboación. Entón, como se explica que en un momento en donde non hai unha presión demográfica sobre o monte, en donde hai unha crise seria de tipo demográfico, hai semellante conflictividade? Este foi o período que a mí máis me interesou para estudiar, porque era, digamos que, en donde se podía ver todo este complicado entramado en funcionamento. Ben, que o que pasou? En efecto, decía antes, non hai lei escrita do monte en Galicia. Hai, en algúns sitios, ordenanzas. O que pasou neste último tramo é que a Audiencia de Galicia foi, digamos que, o lugar a donde foi a parar unha conflictividade latente, moi grave, sobre os montes, e a xente foi a buscar sentencias dos xuíces para as que as reglas dos xogos quedaran claras. É dicir, antes era todo un pouco de todos, os rebaños dun metíanse no monte que un consideraba que estaba ao lado da súa casa, cando un planta poñía un árbol viña a cabra de outro e mordíalle as follas novas, tiña un viñedo e este árbol daballe sombra, eu quero poñer ter máis vacas, esto que ti non me deixas. Entón, bueno, por isto que decido xo. Entón, hai unha oleada tremenda de pleitos que en realidade non teñen unha motivación de hoxe, a motivación estaba atrás. E o que estaban é, vamos a ver, que alguén nos diga exactamente cales son os nosos dereitos de uso, que é o que podemos facer e que é o que non podemos facer. Entón, tomamos que con un sinfín de vecinos normales, Manuel Fernández, Juan Pérez, nada de conde de cual, o señor de tal, non, xente normal e corrente, que vai a pleitear a Audiencia de Galicia, que é un tribunal superior, tribunal que está situado na Coruña, e vai a pleitear por tonterías. Cando digo tonterías, por tonterías. Por exemplo, que Franito tal entrou nunha zona onde colleu un niño e levouse un niño cos ovos. Que vamos a ver, estamos con ante un xuíz que cobra un sueldo maravilloso para ver se este ten dereito ou non ten dereito a coller un niño. Bueno, que un niño era o de menos, o que se estaba solventando era o dereito de uso dun espacio que había que ver de quen era. E, por tanto, hai unha ola de pleitos que realmente non ten nada que ver coa realidade socioeconómica do momento, sino con que se organiza, estabiliza e se regula un tribunal que ademais ven acompañar cunha serie de leyes, as de Felipe II, sobre os montes, sobre todo de 1563. A lei de 1563 de montes e comunal é unha lei moi clara e a xente di, este é unos montes, sobre todo aqueles que decían, bueno, estou farto de que non se me deixe facer isto, non se me deixe descortezar un roble, non se me deixe facer entrar con unha vaca, non se me deixe, bueno, quero saber se podo ou non podo. E unha vez que pasa esta vago enorme de conflictividade, digamos que a conflictividade que ven despois é unha conflictividade normal. A menor conflictividade vai a cambiar totalmente o tipo de xente que vai aos tribunales a resolver cuestións, non? Bueno, aí temos unha táboa que é moi complicada, non vamos a entrar en ela, pero que o que se trata de ver é a porcentaxe de poboación que tiña cada unha das grandes áreas de Galicia para ver se a conflictividade por montes era proporcional á poboación que tiña. Por exemplo, vamos a ver, na parte de arriba, 1591, a Galicia interior, é dicir, Lugo e Ourense, tiñan o 52,9% da poboación e xeraban un 43% da conflictividade, é dicir, un 10% porque baixo do número de habitantes que tiña. E o caso contrario estaría abaixo na Galicia costeira occidental, que tiña un 30% da poboación, e en cambio que tiña un 39% dos pleitos, é moito máis conflictiva a Galicia occidental en aquel momento. Pero a Galicia oriental irá quedándose cada vez máis pequena a porcentaxe de poboación, mentras medran as outras, porque onde entraron o millo na Galicia oriental, a Galicia oriental quedou moi estancada desde o punto de vista demográfico e, por tanto, hai unha modificación dos porcentaxes. Aí nos pleitos tamén poño os pleitos por aguas porque logo mencionarei por que os estudio en relación con isto, non? Por tanto, hai unha modificación das porcentaxes de conflictividade e, por tanto, non é unha conflictividade sistemáticamente igual, sino que cada zona se comporta de unha forma diferente. A que iban? Bueno, en cada momento iban a cousas diferentes. Aí, non vou explicar moi polo miúdo o que é un auto ordinario de montes. Un auto ordinario de montes era algo tan elemental como un xuíz.
dictaba un auto ordinario que é un documento simple polo cual alguén que se sentía agredido pedía protección do xuiz, o xuiz dáballe un documento moi breve e con este documento ti podías presentarte o que che agredeu e cuidado que che levei ante o xuiz. Logo, o mellor que che agredeu tiña dereito, ou tiña razón, pero en principio era algo que conxelaba un conflito, non? Os autos ordinarios de Montes eran moi frecuentes, non? Por tanto, resolvían cuestións moi normalmente pequenas. Se as cuestións eran grandes, logo ibas a pleito. Pero, en principio, era simplemente que o xuiz aceptaba a tramitación e mandaba un auto cautelar. Ollo, que no monte de Flanito non entre ninguén. Logo xa veremos se os que entraban tiñan razón. Por uso de montes e, sobre todo, a cuestión da posesión, que non da propiedade. Hai moi poucos pleitos pola propiedade do monte. Hai moitos pleitos pola posesión. É dicir, o usufruto. Quen non ten? Quen non disfruta? E moi poucos pola propiedade. E despois veñen unha serie de pleitos moi pequenos. Os cerramentos, matanza de lobos, incendios, talos, pastoreo. Bueno, os incendios aí aparecen moi pouco, os porcentaxes aparecen moi pequenos, falarei desta cuestión porque non é nada irrelevante, non? A casuística dentro de cada unha destes tipos é infinita, infinita. O sea, porque as talas podían ser intencionadas con abuso ou sin abuso, os incendios podían ser voluntarios ou non, o pastoreo podía ser de cabras e entón era moito máis agresivo que de vaca. Había unha cantidad de tipos e subtipos, das que non temos aquí forma de entrar, pero que sí é importante saber é que esa tipoloxía vai cambiando, e sobre todo no século XVIII, sobre todo os pleitos son por temas importantes. En cambio, naquela etapa que acabamos de ver de moitos pleitos eran por cousas pequenas, pero aparentemente pequenas porque eran altamente simbólicos ou altamente significativos. E que é pleitear? Bueno, fundamentalmente son pleitos moi endogámicos, é dicir, non temos que buscar aquí unha oposición entre oprimidos e opresores. Na cuestión do monte son veciños contra veciños, fundamentalmente. Por tanto, dentro dos montes colectivos, a inmensa maior parte dos demandantes e dos demandantes son persoas particulares, son individuos, non? Pois eso, Manuel Fernández que topa a Juan Martínez que meteu unha vaca nunha zona que ele consideraba súa, non? Despois, os de colectivos, por exemplo, a finais do século XVI, principios do século XVII, son bastante numerosos como demandados. É dicir, un particular que se sinte agredido polo colectivo e non ao revés, como normalmente se pensaría. É dicir, é unha persona que se sinte agraviada polo uso que se lle dá ao monte e demanda todos os seus vecinos. Pero, ollo, que cando digo colectivo non quero dicir unha parroquia inteira, nin unha aldea inteira, sino que o que topamos nos pleitos rara vez son colectivos organizados, moi rara vez. O normal son 15, 16, 17 veciños que por unha determinada razón sintense perxudicados por outro veciño ou a inversa. Cando vai pasando o tempo vemos que cada vez se organizan millor. Entón, a finales do século XVIII sí que aparecen organizacións, son ou ben parroquias ou ben aldeas e convértense nunha especie de corpo que reacciona xunto, pero hasta aí non. E os señores de vasallos, aquí prácticamente non falei do señorío porque moi pouco hai que falar. O ser señor dunha xurisdicción non implicaba ter o control sobre o monte. Entonces, prácticamente non hai nada que falar de eles, non? Ainda así, aparecen algúns casos, pero, por exemplo, na primeira das muestras que eu fixen nos pleitos da Audiencia de Galicia, entre os demandados non hai señores. Como é posible que ninguén se sentira agredido por os señores? Pois nese momento probablemente non había unha complicidade así. E nos outros dúas cartas que eu fixen, pois moi baixo. E ben, quen son esta xente? Pois a maioría de parte da xente, a finales do século XVI e principios do século, xente do normal, labradores. A veces son labradores que ao mesmo tempo son artesáns. Por exemplo, moi frecuentes os labradores curtidores, labradores zapateiros, aqueles que necesitaban o uso da madeira para o seu traballo e que non se sentían comprendidos polo resto da comunidade ou o resto da comunidade estaban totalmente de acordo co que eles facían coas árbores ou co espacio, non? Os ferreiros, leñadores, aserradores, todos estos eran labradores ao fin e aí aparecen dentro do común. Os sectores privilexiados van medrando conforme pasa o tempo. É que cada vez son máis conflictivos? Non. Canta menos conflictividade hai,
e máis son os asuntos de fondo os que se discuten, máis aparecen os privilexiados. Pero que privilexiados? Bueno, fidalgos, clérigos, escribáns, notarios, os privilexiados rurais, moi raras veces privilexiados urbanos. E logo aí temos como van evolucionando os colectivos organizados e os colectivos sin organizar. Así que, a medida que pasa o tempo, os colectivos que aparecen nos pleitos son cada vez máis funcionales e máis organizados. Moi endogámica. Pensar que se está pleiteando seguida contra de fora é bastante erróneo. A inmensa maior parte dos pleitos son dentro dunha mesma parroquia. E cando non é dentro da mesma parroquia, que a parroquia limítrofe, non? Por lo tanto, non é ningún foráneo que ven e altera un uso, sino que é o do lado, o vecino da casa do lado, que quere facer unha casa nova e está a ventana encima dun cacho de monte que pertenece ao colectivo, ou que un dereito de paso. Todas esas cousas así que se resolven entre dous que viven entre 100 metros, 200 metros ou que están pegadas as casas, non? E se non son da mesma parroquia, un día son da parroquia limítrofe e é rarísimo que veñan elementos foráneos a perturbar este sistema, non? E despois, a tábua de abaixo, que esta é moi interesante. O normal, o sea, unha parte fundamental da conflictividade non eran os colectivos contra colectivos, moitos contra moitos, agora estes que se organizan contra non. O normal é un individuo, dous, contra un individuo, dous. Por tanto, particulares entre sí. Particulares contra colectivos, que esta vai disminuindo. Colectivos contra colectivos, isto vai aumentando, sobre todo a medida que se foron facendo as diversas reais. Muitísimos dos conflictos son por eso. E aquí, individuos máis colectivos contra señores de base. Un caso onde por exemplo, un individuo na parroquia ten un conflicto co señor e entonces axuda ao colectivo, non? Son casos máis ben tirando as casos. Por tanto, unha conflictividade moi interna nas parroquias, por tanto, moi dura, moi densa, moi permanente e sobre todo de todos contra todos e a título particular. Non hai que esquecer que aquilo que veíamos antes van disminuindo os pleitos de montes, non? A mí había cousas que non me encaixaban. Vamos a ver, como é que na segunda mitad do século XVI, XVIII, que é cando máis presión hai, máis presión demográfica hai sobre o territorio, hai menos conflictividade. E é que a conflictividade de montes foi se derivando cara a outra conflictividade que ten a súa orixe no monte, que é a conflictividade por augas. A necesidade de auga en Galicia foi unha necesidade limitada mentras o millo non se foi impoñendo de forma sistemática. O millo hai que regar e, por tanto, a exigencia é cada vez maior. E a estabulación do gando vai obrigar cada vez máis a crear praderías sementadas, por exemplo, praderías rectificiais. O consumo de auga de uso agrario a finales do XVIII é 3 veces, 4 veces superior ao final do século XVII. Por tanto, a litixiosidade por auga vai aumentar de forma drástica e radical no último tramo do século XVIII, pero é que os manantiais e as minas estaban en áreas de colectivo. Entonces, para a Audiencia de Galicia, topáronse con un tipo de conflictividade inaudita, moi rara, que era, estábase falando da auga, pero da auga que nacía en un sitio que era un colectivo. E, por tanto, que era ou ben un monte de voces, ou ben un monte dun concello, ou un monte comunal, pero que era de todos. Entonces, se era unha auga de uso privado, había que solventar un problema por isto, non? Tengas os pleitos por augas, teñen tamén unha tipoloxía moi variada, pero a mí o que me importa é sobre todo de uso e aproveitamento, que era os que tiñan fundamentalmente os das levadas tamén, que tiñan o seu nacemento nas áreas do futuro, non? Ben, para rematar, a conflictividade tamén na segunda metade do século XVIII medrou moitísimo por culpa da xestión das diversas reais. Por lo que decía antes, as represas reais crearon un corpo extraño no monte de Galicia. Pero, ademais, a lei do Estado convirteu, en realidade, en uso do Estado todo monte, fora particular, colectivo ou do que fora. En principio, o ben xeral superponse ao ben particular, pero o ben xeral non concorda cos usos que a xente lle dá. Así que o ben do Estado significaba facer barcos para a marina ou facer para manter a maquinaria do Estado, non? E isto non encaixa na vida cotidiana.
Entón, topámonos con unha conflictividade que non vai a atender a Audiencia de Galicia, sino directamente a xurisdicción de Marina. Os fondos judiciais da xurisdicción de Marina son moi interesantes, porque aí é onde topamos a verdadeira agresividade da xente coa masa forestal. Claro, porque son masas forestales o que sabemos. Temos varias tipoloxías de conflitos. A primeira, bueno, hai unha tipoloxía moi concreta que é os privilexiados. Non se consideraban sometidos á política forestal do Estado, que vamos a ver, decía o conde de Gondomar en 1772. Este monte é meu, entonces se é meu, aquí a corona non ten nada que decir. Este monte eu corto os árboles cando os preciso e vendo o seu. E que lle digo moi claramente, o Estado, máis en concreto a xurisdicción de Marina, no pleito que o conde pon, é de sonar o árbol prioritariamente, se o necesitamos en Ferrol para facer barcos, vai a ser para Ferrol, diga o que diga. Que usted o ten dentro do muro do seu pazo, a nós tanto nos ten. Usted abre o muro do pazo, que nós cortamos a árbol. O mismo lle digo na mesmo momento a Condesa de Lemos. A Condesa de Lemos, estamos falando de xente moi importante. Porque o Estado mormónico, o Estado ilustrado, o Estado do despotismo, non distingue, hai tanto lle tempo. O que lle importa é o uso concreto da masa forestal. Esa é unha tipoloxía moi concreta. E vamos a ter os privilexiados como agresores sistemáticos dos montes. Dos montes, sempre cuando estuveran dentro das súas jurisdiccións. E ora, o resto do común. Aí topamos unha tipoloxía que recorda moito o que pasa hoxe. En primeiro lugar, os incendios, que se faron moi frecuentes desde mediados do século XVIII. E o que se queima non é o queimar para rozar e logo cultivar, non, queimase árbol. Aquí topámonos con un comportamento moi semellante ao de Xulián. Non aparecen os incendiarios. Non, isto foi sin querer. Non? Foi sin querer e acabouse. Entón, hai unha agresión que antes se sepa quen é o agresor, ninguén di nada. E ninguén di nada cando o prexudicado é o colectivo, porque acabase de queimar unha debe sarrear. Eso significa que hai que replantala ao día siguiente. Volver a empezar, comprar a semente, pagar os viveiristas, levantar o valo de novo, poñer un vixiante, pagar a multa correspondiente, por tanto, todo o colectivo se altamente perxudicado. E, sin embargo, non se di nada. Segunda agresión, as talas incontroladas. As talas empezan a ser cada vez máis agresivas conforme a poboación medra e fai falta máis madeira, non? E aí están esos árboles, das devesas e todos os outros, que son árboles en principio para uso da corona e que son unha tentación. Consíntense por parte da xente, as parroquias, os colectivos consinten as talas, aunque sean indebidas, sempre cando sea para uso dunha casa. Que maneiro este fulanito está construindo unha casa, vamos a deixar, cortou un árbol e van a foder que faga a casa, non? E non piden licencia, debería, vale. Pero a partir de aí, acabouse. Vamos a ver, para que cortou a árbol? O Grove, 1752. Córtanse uns cuantos pinos para facer unha lancha para que a xente do Grove pudera cruzar a ría. Pleito contra os do Grove porque era unha actividade especulativa. O sea, unha actividade especulativa ten unha lancha absolutamente esencial para o transporte. Bueno, pues denúnciano porque cortaran os do Grove 4 ou 5 pinos para facer unha lancha. Por esa tontería que vais a denunciar, aquí estás discutindo algo que vai moito máis alá da anécdota. Está que, bueno, aquí estás utilizando de forma privada o que todos temos feito de forma colectiva. E, por tanto, non o usas. Vale. As talas, polo tanto. Claro, ninguén pode dicir que cortar un árbol por pé sin querer. Aí sempre hai responsables. Fórmula que se buscou en moitos casos. Imputarle a tala a un neno, un menor de idade. Foi fulanito. Menor de 18 anos. Inimputable. Pois sería, deixámoslo por aí, non? Despois, non, ven o verdadeiro agresor especulativo, non? E, bueno, vamos a ver, aquí é un agresor especulativo desde o punto de vista do labrador. Pois, os curtidores e os zapatos. Este, sácalle a corteza, sácalle o corcho ao carballo que planteou e vai utilizar para sacar o beneficio e facer o curtido. O mismo non reparte o beneficio, por lo tanto, enemigos. Os mariñeiros, por qué? Porque collen o tanino das cortezas para tinguir as redes. Elemento agresor. O sea, a conceptualización de agresor fora dos incendios, o resto e das talas para as casas ou para unha iglesia, o resto conceptuábase todo como agresivo. Por parte de quen? Polos veciños. A parte de pola Marina e polo Estado, polos propios veciños, que son os primeiros en denunciar. Si non denuncian nunca no caso dos incendios, no caso das talas, sistemáticamente.
Por que? Porque agora temos nós que replantar, temos que pagarnos todo, e así sucesivamente. Pero tamén os veciños se consideraban agredidos polo propio Estado. En moitos casos, douselle permiso, había que pedir licencia para cortar árboles, e no século XVIII, en moitos casos, son para cousas que podíamos en principio estar de acordo con eles. Por exemplo, para levantar a fábrica dos irmãos Lis en Pontevedra para a fabricación de panas. Necesitábase facer 300 teares, entón había que cortar árboles para iso. Toda a zona afectada pola tala, que foi matada con licencia, senteuse agredida polo Estado. O ben era un ben común, pero os das parroquias en donde os árboles se talaran non veían que fora para eles, era coros de Pontevedra. E así sucedeu con varias industrias de tipo textil e coa construcción de barcos de tipo privado. Por exemplo, da familia Cobian de Pontevedra, que tuvo moitísimas liortas por culpa da construcción de barcos, o Marco del Ponte de Vigo e outros moitísimos outros que pediron madeira para construir barcos que iban logo a dedicarse ao transporte de mercadorías con América, pero fundamentalmente con Europa, non? E que eso os colectivos consideraron como unha agresión ao que o colectivo fixera. É dicir, a finales do século XX a xente interiorizara involuntariamente, opoñendo sistemáticamente ao Estado, interiorizara que todo aqueles que les facía porque mandaba o Estado era de eles. E entón, a partir de aí, conceptuaron eso como unha agresión. Ben, a final da historia é que houve que regularizar un pouco este entramado para, e como veíamos, as últimas leyes dos Borbóns a finales do século XVIII, principios do século XIX, trataron de buscar un punto intermedio, que vamos a colocarnos en un punto lógico. A marina non necesita tanta madeira, traémola fundamentalmente de fora, podese importar facilísimamente, sobre todo desde os países escandinavos, desde Rusia, ben, e sobre todo a madeira de Galicia non vale, hai que seguir fomentando industrias, e ora, vos, que é o que necesitamos? Nós necesitamos isto, isto e isto. Ben, pois para ter licencia para isto, isto e isto. Van a, digamos, a buscar que os curtidores, zapateiros, mariñeiros, todos toparan un uso máis ou menos racional de aquilo que era de todos, e iso é máis ou menos en que queda isto. Cando chega a desamortización é cando todo se vai a volver a liar, non? Porque cando se vai a discutir por parte dos desamortizadores de quen eran aqueles montes, porque o feito de ser señores, como antes decía, non significaba que os mosteiros e os conventos foran donos da terra. No mesmo no caso da nobleza, no caso da abolición do señorío, non se pode interpretar como que os montes que eran antes dos señores pasaban a ser privados, non. A jurisdicción non tiña nada que ver coa propiedade e, por tanto, non se modificou o estatus dos montes, non? E, finalmente, cando chega a nova legislación, topase con un feito moi interesante a ter en conta, e é que no 2% do territorio de Galicia, que era o que era propiedade do Estado a través das riquezas reais, que non era propietario auténtico, estaba aí nada máis nada menos que o 28% da masa forestal galega. É dicir, que a masa forestal actual ten a súa orixe nesa política sistemáticamente elevada desde o século XVI, mal ou ben, e que no século XVIII acabou por transformar claramente a paisaxe dos montes galegos. E nada máis. Por Dios. Ainda que vamos co tempo, si hai algunha cuestión puntual que lle queirades plantexar a Ofelia, si, alguén máis? Vamos. Bueno, pois estas dúas cuestións, Alfredo e Alfredo. Bueno, boa tarde. Bueno, a exposición que acabas de conservar é interesante, pero é unha das cousas que simplifica que non decido. É unha que dixeche que a existencia de distintas partes ilegales dos montes debe ser ao tempo de xuristas cristianos. E nós nos temos escoitado moitas veces, e non é certo. Eu creo que a existencia, no caso do monte vecinal no común, é a loita e a organización da vecinanza comunal. E na historia é sempre. Na desamortización, a través de créditos, de dividir o monte individualmente para que cumpra a función que tiña, e iso sabe moito máis. Valor presente, cando o franquismo usurparon o monte por os conflictos, foi a vecinanza comuneira que impediu que as palas se tasen a forestar con mortos, porque no Concello de Mazaricos hubo un asesinato por impedir que forestar as terras que tenían que eran deles, e que creou
o impediu a vecinanza comunera. A comunera foi activa na defensa dos capitales. Eu sei que outras veces, como te decía, algún inventos dos juristas, non inventos dos juristas, unha realidade, en tal caso, os juristas recolleron unha realidade. E o caso máis práctico é, na primeira lei de montes franquistas, que é o 1958, recóllese, dice, e nos montes vecinales máis montes das provincias de Lugo, eso porque era que a recoller unha realidade que estaba aí, para mal ou para ben. Eso é a primeira cuestión que creo que na defensa vecinal como propiedades comunitarias, a vecinanza comunera, os que aproveitaban e os seus titulares, sí que foi un papel importante para os seus titulares. Iso fixo, que de hoxe, o monte vecinal máis común, como titular da Casa Simarco, non seña unha realidade do pasado, seña unha realidade cargada de futuro se sabemos facer. E senón, non é unha cosa que este no museo para que veremos a visitar. Iso é a actitud de a organización da vecinanza comunera, dos seus titulares e dos seus autoridades. A outra cuestión, tamén, se non te mal, bueno, que tamén un dos ataques históricos a moitos particulares. Bueno, non sei que históricamente o que se tentou atacar foi esta propiedade comunitaria. A desamortización que puso os bens que chamaban portos en venta, tamén puso os portos que tenían non para privatizarlos, para venderlos. Os particulares non le atacaron porque estaban privatizados. Entón, eu creo que pasa igual que os non comercial está atacado por intereses económicos e especulativos urbanísticos. Por qué? Porque unha titular es que fora o tráfico de comercio. Entonces non llevar o sistema liberal, como na restitución de Cádiz, os liberales non entendían esta propiedad. Por ser como propiedades comunitarias que non están reconocidas, e está reconocida en outros países, como por exemplo Portugal, que dice claramente na súa Constitución que existimos de titularidades, privada, pública, e eles chaman comunitaria, debe ser comunitaria. E despois, bueno, eu quixera decir que a veces o lenguaxe se confunde. Eu entendo que os montes vecinales non son propiedades, son titulares. A propiedade significa unha cosa máis profunda. A vecinanza comunera somos titulares por Estado, non por Estado, por tanto, somos titulares dun ben, non propiedades, se fala de propiedades, e se confunde a veces comunal e vecinal, non, sí. O comunal é distinto do vecinal é comunitario, o comunal o titular de organización e os beneficiarios son os vecinos. O vecinal, o comunitario, que eu ainda sigo a directriz dos estudios portugueses, o comunitario é a titularidade dos departamentos da vecinanza comunal. E no demais é que empezar a verificar estas cousas. Non é mismo comunal ou Yo tenía una pregunta sobre el aprovechamiento de la modalidad de uso IVA, usos IVA. Voces IVA. Perdón. IVA, en Lugo. ¿Sigue existiendo ese tipo de... Y en ese caso estaban lo que le correspondía a cada familia, por ejemplo, en este caso. ¿Eran parcelas concretas, amojonadas o simplemente un uso...? Contesto as dúas? Sí. Bueno, a primeira pregunta realmente é para Balboa, que non é para min. Eso, a todas as referencias que se fixeron son posteriores a 1834 e eu falo da Edade Moderna. O término monte veciñal na Edade Moderna non aparece en ningún sitio. En ningún sitio. Según a lei de Castela, que é a que Galicia está sometida, hai monte baldío, monte propio ou monte común. Non hai máis. Monte propio é aquel monte que pertenece a unha comunidade e que todos os beneficios se reparten para a propia comunidade, son o que podríamos chamar montes municipais. No caso de Galicia non lo sabía. Bueno, tiña algo de propios Santiago, algo de propios Pontevedra, pero pouquinho. E o resto é o común que nós aquí nomeamos de voces ou de vara no caso de Lugo e comunal, o común no resto. E a terminoloxía que usted utiliza é a que se impón no século XIX por parte dos xuristas. E non ten nada que ver. E non hai que mezclar aquí a desamortización. A desamortización afecta exclusivamente as entidades monásticas e conventuais e clericais en xeral, e despois veu, ao mesmo tempo, un poquinho despois, veu o efecto sobre as zonas de monte, porque aí que é verdad unha cousa, é que o señorío, o ser abolido, crea unha situación, digamos, que confusa, porque moitas parroquias creían que o monte era do señor por feito de ter a xurisdicción, e toparonse que non. Isto se fixo moi claro no século XVIII o Estado, porque cando en algún caso, a máis que afectan aquí a provincia de Tui,
por exemplo, en este caso de Olla, que decía antes, no? Que o de Olla dixeron, o mosteiro de Olla dixo, nós somos os señores desto, por tanto somos os donos do monte, e o veciño dixo, no, o rei dille, usted é señor, pero non é dono. No caso do 18, cando algún mosteiro respondía así, o Estado tiña moi claro, enséñenos o documento de posesión. Como non o tiña, non existe. Entón, eses problemas, eu estou en absoluto de acordo, pero totalmente de acordo en que foi o vecindario o que saleu en defensa do monte, pero iso é despois de 1834. Antes de 1834, o sistema xurídico é completamente diferente. O que pasa, eu cando falaba dos xuristas non falo do século XX, do século XXI, é que, para ben ou para mal, hai un conxunto de xuristas de origen galego que traballaron en Madrid e para o goberno de Madrid que deixaron escritas algunhas cousas que eu, cando as leio, parece mentira que alguén non fora a comprobar esta tontería, non? Como, por exemplo, unha é esta, a referida aos montes, non entenderon nada. Como non entenderon nada do sistema de herdanza de Galicia, que afectaba moi directamente aos montes, e como non entenderon nada, inventaron unha serie de cosas que nos perxudicaron ostensiblemente. No caso do Código Civil, a nos lamina, desde moitos puntos de vista, a Galicia, aunque en principio parece moito máis moderno, pero que resulta que o sistema constitucionario galego, que non había tal, porque había moitísimas diferencias entre cada parroquias, xurisdiccións, valles, que terá que ver Lugo coa a Ulla con Mondoñedo, Mondoñedo con Ourense, son uns mundos completamente diferentes, e iso todo quedou igualado, faise un ras, e establecense unhas tipoloxías que eu, por máis que se estudiei, e leí moi ben a Balboa, pero sobre todo leí a documentación do Danza Nova intentando entender se isto onde está. Collemos o catastro de la Ensenada, e o catastro de la Ensenada para nada nos fai estas distincións, que si de man común, que si veciño, non, hai montes dunha xurisdicción, dunha aldea, dunha parroquia, e chamase montes comuns, e hai os montes de Varas e de Voces que somos da zona de Lugo, e paramos de contar. Naturalmente, hai excepcións, porque en todas as comarcas de Galicia hai terras de Monte Alto, por exemplo, en donde hai estivadas, e aí topámonos con unha cousa moi parecida aos montes de Voces e de Varas. Por qué? Porque como hai que partir a terra para poder cultivar, entón hai que ter unha organización moi ben feita. E cada un ten que ter a súa parcela moi concreta. Pero de onde sou eu, que ao monte íbamos, cando éramos a pequena, a buscar fento, a buscar toxo, ou levamos unha ovella, e non había outra cousa que sacar. O concepto de colectivo era moi diferente no de Lugo, en donde dependían para comer do monte sacar, porque tiñan as vacas soltas, porque tiñan as ovellas soltas, porque cultivaban esa cabandalí centeo e trigo, porque collían castaña, porque collían combustible para as ferrerías. En cambio, na zona occidental non. Entonces, non hai que, a mí o que me preocupa moitísimo máis que a propiedade ou a posesión é o uso real que se lle dá. Entón, a presión non ten nada que ver. E iso creo que non entende un xurista, que se un era de Lugo, e decía, non, en Galicia todos os montes son así, e viña un de Pontevedra e decía, non, estás equivocado, que eu digo che que é así. E estaban en total, como non contrastaban os datos coa realidade, é moi fácil traballar nun despacho, non? Entón, además, que preparación xurídica tiña. Estamos falando de un dereito, digamos que moi anticuado con respecto ás reformas que logo se farán no sistema educativo para a formación xurídica. Entón, eles a súa basáranse en escritos do século XVIII, que eran casi sempre escritos das élites que chegaran a Madrid, fundamentalmente co gallo da elaboración da lei agraria, que nunca chegou a elaborar. Reuneuse unha enorme cantidad de documentación de todo o conxunto español para que jovelláramos a tratar e fixeran unha lei agraria que implicaba unha nova lei de montes, e aí chegou unha morea de información. E cando remexemos en esa información, que é a información que chega? Bueno, pois topámonos a Raimundo Ibáñez, topámonos a Marcó del Pont, topámonos a Jerónimo de Josa, falando de montes e comunales. E, bueno, aquí están falando de montes ou de que se interesa collelos, cortalos polo pé, convertirlos nunha fundición ou facer barcos con eles. Entón, aí é onde se basaron. Despois, na boa parte da información da lei agraria, en a que se basaron despois a parte das decisións políticas erradas que se fixeron no século XIX. Que o século XIX fixo moitas cousas mal, por falta de reflexión sobre o que había antes. Cai o antigo régimen, temos o modelo francés, aplicamos o modelo francés. Que, por certo, o mesmo que se aplica en Portugal, e además no Portugal, ao pé da letra, e nós aproximativamente, e mellor nos houbera ido aplicando ao pé da letra, que eran reinterpretacións caciquismo, non? O sea, bueno, si está moi ben, pero aquí, na miña comarca, adaptas na moita. E, por tanto, digamos que aí hai
século XIX é un arcano. Non sei se para Balboa é o mismo, pero é o século máis descoñecido de Galicia. E aquí, xa o dixen aquí neste sitio, sin rubor. Non é culpa dos de historia moderna, que chegamos hasta 1860 para buscar explicacións das propias nosas cosas, non? Hai moitos aspectos da vida social galega que están completamente sin estudiar. Non é o caso do Monte, que ten excelentes especialistas como Rico Boquete e Balboa. E respecto aos montes de Voces e de Varas, hoxe en día é o mesmo sistema que é de León, non? E están idealizados porque en este momento están funcionando moi ben. No caso de Lugo menos, porque a xestión non é boa, pero no caso de León marcha maravillosamente. En este momento ese monte que é dun consortazgo familiar e que aunque ti te vayas sempre tes dereito a él, en este momento está financiando prácticamente todas as obras públicas da zona de León. Prácticamente, non? Os fragmentos son fragmentos da casa, e a que ti te vayas sempre tes ese fragmento. É dicir que, cal é o problema? Que nós tamén é moi idílico e, ademais, unha parte dos ecologistas tomaron este modelo como ideal. Hai aí incluso en León unha comunidade alemana que comprou unha aldea inteira porque pensaron que foi unha cousa, creo que contei aquí, non? Compraron casas creyendo que por ter unha casa iban ter dereito ao monte, e o día seguinte chegaron e o veciño dixeron de eso nada, o comprades todo. E o que fixeron foi comprar todo, e só entrates en comprar todo, pois todo. Compraron todos os dereitos fraccionais das voces de determinadas aldeas. E agora gestionan así. Con eso, esas áreas pagan a luz, a auga, todo colectivo, pagan os impostos. Non hai impostos de tipo municipal, e outro caso é Huelva, que ten exactamente o mesmo sistema. Todo isto do xamón de... como se chama? Da zona de Huelva, son cooperativas feitas en montes comunales polo sistema de fraccións idéntico a montes de Voces de Varas. E entón montan cooperativas que é idéntica, a mesma cooperativa é a do monte e a da maduración de xamón, non? Entón é increíble, porque realmente non teñen nin que traballar, se me dixera, non? No caso de León, engádenlle dereitos de caza, dereitos de pastoreo, e siguen vivindo deso. No caso de Lugo, claro, dereitos de caza non xeneran prácticamente nada, ou nada, e en cambio podría, por exemplo, poñen un muiño dunha eólica, e o dereito sería fraccional para todos. En cambio, aquí espetamos unha eólica e o dereito é do municipio, e o resto miramos como dá voltas, simplemente. O sea, que ese é o sentido común. Entón, os montes de Voces e de Varas, o sea, Cale decía, si o dereito é sempre das casas, cal será a consecuencia deso? Que é unha especie de suicidio colectivo. Non admiten a nunca de fora, e agora se son zonas desertizadas. Porque se o que ven nunca ten dereito a nada, habrá que darlle o cacho, non? En estas zonas de León, claro, cada vez reparten máis, pero cada vez son menos. E ahora están intentando atraer xente. E pasa o mismo en Lugo. É que a mí tócame isto e tócame isto. E da miña familia ti ves de fora e aquí leves aquí 100 anos, da igual. Ti non tens dereito porque non eres aquí. Aquí por non moi claro. Casa de... Eso fai un pouco en un cementerio da zona da Fonsagrada. Ostras, os panteóns. Casa de tal, casa de cual. Na miña terra son familia de tal, familia de cual. Non, isto é... Eso que significa? Que na miña terra pode vir calquera, poñer unha casa e é membro de pleno dereito, e non eres membro de pleno dereito aunque nazas e morras ali, sin nacer fora. Entón, ten as súas ventaxas e non convinto. A ventaxa, temos o terreno, temos esta xente, e damos o terreno para xente. Se metemos máis xente, adiós, acabamos. Vai ser o equilibrio, pero claro, se ti non admites máis xente, acabarás desaparecendo, que é o que está pasando coa zona rural de Lugo. E van a ter que modificar ese sistema tan ideal, en donde todo está moi calculado, pero ninguén pode vir de fora. O sea que cada cousa ten a súa teoría contraria. Ben, pois agradecer unha vez máis a Ofelia a súa amabilidade e disposición para participar neste curso de verán. Vamos a estirar as pernas 5 minutinhos e o profesor Balboa xa está para a súa sesión.